O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, sinalou que esta semana vaise dar un importante paso para a transformación da Avenida das Carolinas, que contará con dúas actuacións para a urbanización da zona similar a do Malecón. O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, sinalou que nos vindeiros días darase un paso importante para a transformación da Avenida das Carolinas, que contará con dúas actuacións para a urbanización da zona similar a do Malecón. Será o convenio con Portos de Galicia para a licitación deste tramo das Carolinas. Esta semana vais a dar un paso importante no que é a transformación de toda a Avenida do Malecón e das Carolinas, en concreto con dúas actuacións que van a formalizarse entre esta semana e a que entra. Unha é o convenio con Portos de Galicia para a licitación xa de todo o tramo de Avenida das Carolinas, o cual vai a permitir que se poda ter unha trama urbana similar á Avenida do Malecón. A inversión prevista para esta obra será aproximadamente de 500.000 euros. Ademais, Manuel Ruiz destacou que esta intervención servirá para que os rapaces e rapazas do municipio poidan ir máis seguros polos carrís bici desde o centro do concello ata a zona escolar. Hai unha inversión prevista de 500.000 euros que creo que a parte vai a contribuir a que os carriles bici e que os nosos rapaces podan ir máis seguros desde o centro do concello ao que é a zona escolar. A outra das actuacións é a aprobación de un complementario da obra, o cual vai a permitir urbanizar o que vai a ser todo o entorno da estación de autobuses, unha vez que se finalice tamén o que é a nova área Mirador de Touro, e xa se van a acabar o que é o derribo de as naves que están na Plaza Heroínas de Sálvora, así como se vai a continuar co que é o remate de todas esas obras. A Dirección Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado da Xunta en colaboración...